e todos. Damos comezo a sesión plenaria. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das seguintes sesións plenarias: a extraordinaria do 7 do 5 de 2020, a ordinaria do 31 do 7 de 2020, a extraordinaria urxente do 14 do 8 de 2020 e a extraordinaria do 8 do 9 de 2020. Vamos un a uno para se o que comentar e tamén para a aprobación, cada unha delas. Extraordinaria do 7 do 5 do 2020. Alguna cousa que chegar? Votos a favor da aprobación desa acta. Ordinaria do 31 de xullo de 2020. Votos a favor. Extraordinaria urxente do 14 do 8 de 2020. Votos a favor. Perdón. Nada, xa estuve comentando ca secretaria co acordo plenario dese día non nos demos conta, ningunos de plenos, no expediente sale como 3/2020 por un erro volvemos a votar o que desestimamos antes anterior en acta xa ben correxido o erro o que comenté antes por teléfono. Entón, nada, quería dicilo para que conste en ata o erro ese que hubo no pleno a votar e máis Sí. Nada, simplemente dicir que non houve ningún erro no pleno. Hubo un erro na proposta que se trouxo ao pleno, pero na propia proposta, como lle comentei antes telefónicamente, en todo momento fai referente ao expediente de contratación 3B/2020. Simplemente que nun concreto lugar desa proposta omitiuse a letra B, pero non houve ningún erro a votar. O pleno sabía o que estaba votando. No, para o plenario refírome cando vimos a proposta, que no propio plenario tiña que salir 3B sale 3/2020. Ese é o erro que quero que é constante, que foi o que pasou, nada máis, solo dicilo. Sí, pero que non houve ningún erro, eu insisto niso. Quero decir, houve un erro, digamos, gramatical, se podemos decir, na proposta que se trouxe ao pleno corporativo, pero non un erro no que se votou nin no que se refletiu na acta, baixo o meu criterio. Nada disso. Ben, votos a favor da acta, votos en contra, abstencións. Extraordinaria do 8 do 9 de 2020. Nada, eu aquí, nada máis, unha cousa pequena, na página 17, por varios patronos da función, ten que poñer fundación. Nada, que se... É un erro... Corrixe sen problema. É un erro de corrección de... Votos a ratificación. Sí. Votos a ratificación. Votos a favor da acta con esa... pensei que te queríamos falar. Votos a favor. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede dos festivos locais para o ano 2021. Como xa tratamos e dictaminamos na comisión informativa, fixáronse como días festivos locais para o ano 2021 o 24 de xuño de San Xoán, día de San Xoán, e o martes, día 10 de agosto, que é San Lourenço. Aí eu quero, se lles parece ben, estamos de acordo en introducir unha emenda e aprobar a emenda, se non se deixa así, porque ao día de hoxe, que se celebra o pleno, xa sabemos os festivos autonómicos. E non está incluído ningún dos que puxemos, co cal, como o segundo acordo era, como o día de hoxe os festivos autonómicos ainda non están designados, na caso de que o día 24 de xuño ese festivo autonómico, fixarase como día festivo local para o ano 21, o venres día 1 de outubro. Entón, como a día de hoxe xa se coñece o día, se lles parece ben, incluímos a emenda para eliminar este segundo punto e quedarían fixados os xoves día 24 de xuño e o martes día 10 de agosto. Votamos incluir
Claro, sí. Votamos incluir a emenda. Sí. Estaba tomando nota porque Sí. estaba nada. Ah, perdón. Votos a favor da aprobación da emenda. E agora o voto deste punto da orde do día, que é aprobar estes días festivos. Votos a favor? Abstencións? Todos opostos? Sí, bueno, son unas dos o tres. O terceiro punto da orde do día, aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación do servizo de punto de atención á infancia. Xa se tratou en comisión afirmativa, simplemente decir que é posible modificar a ordenanza fiscal para, como di no informe da Secretaría de Intervención, para introducir a bonificación do 100% para os segundos e sucesivos irmáns prevista na legislación autonómica aprobada pola Xunta de Galicia. Segunda, o órgano competente para acordar a modificación da ordenanza é o Pleno Corporativo, por maioría simple, previo ditame da Comisión Informativa correspondente. Terceira, o procedimento para acometer a modificación é o regulamento do artigo 17 do texto refundido da Lei das Facendas Locais, sendo posible aplicar a tramitación de urxencia se así o acorda de xeito motivado o órgano competente. Cuarto, o órgano competente para prescindir da consulta pública regulada no artigo 133.1 por aplicación do propio artigo 133.4 ao estarmos ante unha modificación que non impón obrigas relevantes aos destinatarios e regula só aspectos parciais dunha materia. Neste caso, trátase disto porque somente é o tema de hermanos no mesmo centro, irmáns que acudan ao mesmo centro, que xa no Concello de Lousame tiñen unha bonificación do 20% e agora, con esta aprobación da Xunta de Galicia, pasan a ter o 100%. O regulamento que aprobamos nun pleno anterior, se non iba incluída esta reforma, pois non podía dárselle trámite na Consellería correspondente de Benestar. O cual, o acordo que temos que tomar era aprobar esa modificación do 100% para os irmáns que estén no mesmo centro. Alguna sugerencia, alguna observación? Votos a favor desa modificación? Incluímos no 5. Ben, dación de conta das resolucións da alcaldía da 373/2020 a 459/2020. E no punto 5, inclusión, se procede das mocións por razón de urxencia. E aquí, pois, comentades, bueno, xa comentamos outro día, que a conta xeral e a exposición pública acababa despois do prazo para convocatoria, para poder convocar o pleno. Se esperábamos porque acabase a publicación, non podíamos convocar o pleno como ordinario, sino como extraordinario. Por eso, outro día comentamos para traela hoxe aquí. Votamos a inclusión da conta xeral, votos a favor. E vamos a ver, e agora lle trasladaron a documentación ao mesmo tempo que nos trasladaron tamén, bueno, un pouco antes, e o acordo é o seguinte: aprobar a conta xeral do exercicio 2019. Segundo, render a conta xeral así aprobada e toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas, tal e como se establece no artigo 212.5 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Alguna observación? Ben, votos a favor? Sí, un momentito, por favor. Déxeme... Pasamos a...
E a moción sobre o sobrecusto dos gastos de limpeza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica para os concellos. O tema é ese, o sobrecusto. Vale. Votamos urxencia? Sí. Votos a favor da urxencia? Vamos un poquito de cuarto, para nosotros, non? Unanimidade, entón. Sí. Gracias. Secretario. Vale, gracias. Hola, Sí, pasaré. moción sobre o sobrecusto dos gastos de limpieza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica para os concellos. Titularidade autonómica, en este caso, que non é noso, pero, bueno, despois ao ler, vamos a ver que tamén nos afecta. Exposición de motivo. Nas instruccións aprobadas polo Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde Pública e na actualización das recomendacións sanitarias do Comité Clínico ao protocolo de data 22 de xullo de adaptación ao contexto da COVID-19 nos centros de enseñanza non universitaria de Galicia, no que atinxe as medidas xerais de limpeza e desinfección dos sinalados centros educativos de titularidade autonómica impóñense unha serie de obrigas mínimas que serán reflectidas nos protocolos que deben de aprobarse por cada centro educativo, pasando deste xeito a formar parte do chamado Plan de Adaptación á Situación COVID-19 no curso 2021. O exerto do sinalado protocolo é crear un entorno escolar saudable e seguro, atopándonos en consecuencia ante medidas de carácter sanitario e tamén de carácter educativo. Tras numerosas queixas e dúbidas trasladadas á Diputación Provincial de Coruña por moitos alcaldes e alcaldesas e co objetivo de aclarar se os traballos de limpeza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica corresponde á Administración Autonómica ou aos concellos polo Presidente da Diputación, encargouse ao Servicio de Asesoría Xurídica do Ente Provincial a elaboración dun informe. Pois ben, este informe conclúe que a competencia de limpeza e desinfección dos colexios para cumprir os protocolos de prevención do COVID corresponde á Xunta de Galicia. Do sinalado informe, en síntese, derivase o seguinte. O respecto das medidas sanitarias, a competencia sanitaria está regulada na actualidade na Lei 8/2008 de 10 de xullo de Saúde de Galicia, cuyo artículo 48 non deixa lugar a dúbida cando establece que, entre as prestacións de saúde pública, atópase a prevención e control das enfermedades transmisibles, apartado B. Dado que o propio documento que contén as instruccións da Xunta reflicte que ditas medidas de limpeza e desinfección teñen como finalidade precisamente a prevención e control dunha enfermedade transmisible, a infección respiratoria causada polo SARS-CoV-2, estamos ante unha medida de saúde pública que debe ser debidamente implantada pola Administración Sanitaria competente, que, neste caso, é claro, é autonómica. A máis abundamento é de resaltar que nin a normativa de ámbito local, nin a de salud, nin a Lei de Saúde de Galicia atribuyen competencia alguna en materia de sanidade a favor das entidades locais en relación á implantación e execución das medidas que no ámbito de saúde pública se adopten polas comunidades autónomas. E conclúe o informe que o control sanitario atribuído aos concellos, atendendo á literalidade da norma autonómica, debe encuadrarse nunha mera función de vixiancia do territorio do municipio e da súa población, ao tratarse de administración de maior proximidade. Pero, en modo algún, este control pode implicar a adopción de medidas específicas, que van máis aló dunha limpeza ordinaria. No que atinxe ao ámbito educativo, rozou o informe xurídico, a normativa vixente opera a transferencia de competencias na devandita materia a favor das comunidades da Comunidade Autónoma de Galicia. O abeiro da regulación contida na Lei Orgánica de Educación e nas leis de base de réxime local, o deber de conservación de centros de educación infantil, primaria e especial corresponderá só aos concellos, cando estes ostenten a titularidade destes centros, correspondendo ditas funcións á Administración Autonómica nos centros de titularidade autonómica. Agora ben, no caso de que o legislador autonómico optara no exercicio das súas competencias por ampliar as competencias das corporacións locais respecto á conservación e mantemento dos centros escolares coa inherente carga financiera que esta ampliación conlevaría, a comunidade autónoma deberá, por a disposición das entidades locais, a correspondente provisión de medios económicos, materiais e personais para o exercicio das mesmas, de conformidade co artigo 727 da Lei de Réxime Local. En definitiva, non pode máis que concluirse que en modo algún pode encomendarse ás entidades locais novas funcións e responsabilidades da conservación e mantemento dos centros escolares, independentemente
da titularidade dos mesmos, sen a correspondente consignación orzamentaria para sufragar ditos gastos, e sen a correspondente delegación de tal competencia, pois o contrario supón unha vulneración da autonomía local constitucionalmente garantizada, así como unha infracción da normativa básica estatal en materia de educación e de regulación das bases das entidades locais. Por outra banda, cabe recordar que a Xunta de Galicia foi preceptora de case 93 millóns de euros por parte do Estado precisamente para adaptar os centros educativos á situación actual de pandemia, cando, na realidade, son os propios concellos os que están a soportar o importante sobrecusto que o exercicio dunha competencia que non lle corresponde lles está a ocasionar. Este grupo carece de información sobre canto lle está a costar a este concello facer frente ás medidas excepcionais precisas para a prevención do COVID-19 nos centros escolares. Información cuyo traslado reiteramos, pero o que si sabemos é que en todo caso eses gastos son a cargo do propio orzamento municipal. Por exposto, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a cumplir as súas obrigas e responsabilidades no ámbito sanitario e educativo, dispoñendo dos medios materiais e personais e dos recursos económicos que sexan precisos para garantir que a volta á clase e o curso académico poda desenrolarse de maneira presencial, segura e con calidade. No caso de que a Xunta de Galicia decida encomendar ás entidades locais novas funcións e responsabilidades en materia de conservación e mantemento dos centros educativos, proceda á delegación formal das mesmas e realice a correspondente consignación presupuestaria para sufragar tales gastos. E instar a Xunta de Galicia a que proceda á compensación dos sobrecustos que os concellos están a soportar como consecuencia dos gastos de limpieza e desinfección dos centros educativos. Antes de nada de comenzar, de decir que nós temos un centro, un CPI, un centro público integrado, que a limpeza deste centro público que tiña o Concello, porque é un Concello que temos que encargar dos gastos de mantemento, foi asumida pola Consellería, sendo a Conselleira de Educación, non recordo exactamente o ano, pero foi asumida, igual que o suministro do combustible para calefacción, e alguna cousa máis, pero eses dous fundamentalmente. Co cal, lle digo que nos centros que son de titularidade dos concellos serán as administracións locais as que asuman, porque xa están asumindo os gastos de limpeza, e nos demais será a Consellería a que vai asumir o esforzo e o reforzo. Non é o esforzo e o reforzo da limpeza máis estrita nos centros da súa titularidade. Centros de secundaria, que son aproximadamente a metade dos centros educativos de Galicia. Iso que sucede agora. Digolle para informar da situación municipal que é a que nos atañe aquí. En canto a outras reformas, viñeronse facendo no centro por parte da educación, estou falando sempre de Lousán, fixeronse unha creacións de novas aulas, duplicouse unha aula, unha que era para que estaba destinada a outros usos, se fixo como unha aula de atención especializada a alumnos e alumnas con necesidades educativas especiais. Na aula se convirtiu o que era unha antiga vivenda de conserxe nunha aula de usos múltiples que coñece todo o mundo porque se celebraron ali, estuvo habilitado como local electoral. Entón, todo iso que nos permite? Nos permite ter máis espacios para caso que se necesite desdoblar, que no caso do Concello da Silva me parece que se dou o caso, non estou segura agora, pero en infantil un caso, e creo, non sei se algún máis, pero non temos esa problemática no centro. Hai centros que a terán e teñen que ter desdoblos, e vou a ler o que fixo a Xunta de Galicia con respecto a persoal, canto se aumentou, que se incrementou, todos os que son gastos COVID que supón para poder desdoblar os grupos. Están facendo a limpeza, como a empresa que fai sempre. En caso de que necesitasen o noso apoio en algún momento puntual, o van a ter a marxe de calquer norma que haxa, porque como todos, como calquer edificio público, incluso algúns que non, cando foi o momento de confinamento, que non son edificios públicos, pero que podían entrañar un risco, que non son centros de educación, como puderon ser as farmacias, como pude ser o estanco, que é o único que estaba aberto. En momentos de crisis nos vamos a acudirlles igual, en la que non teñamos ningún tipo de contraprestación, porque creemos que é un deber non para eses establecementos, sino para todos os veciños que os transitan. Con respecto a todos os puntos que trata vostede aí,
Decirle que tamén a Diputación nos mandou unha partida de un pos de 30, non sei se eran 30.000 euros para axudar a desinflar o tema COVID, no que curiosamente non se incluyen as mamparas por ningún lado. Si quere no próximo pleno, si quere non, no próximo pleno vou traer a cuantía das mamparas e todavía quedan por poñer 3 en algún despacho de Concello. O meu primeiro, digo primeiro dos que faltan, e despois outros dos que se acaban de mudar xente dun despacho a outro e todos ao cambiar as características hai que poñer outras dúas, pero é unha cantidade importante. A parte de outras cousas que quedan fora, como o persoal que se ten que dedicar a facer esas labores, que non pode asumir outras. Voulle detallar. En canto a limpeza, xa quedou claro que as recomendacións sanitarias en canto a limpeza dos centros veñen determinadas por parte dos Ministerios de Sanidade e Educación. O protocolo da Xunta de Galicia só transcribe literalmente esas recomendacións. A Consellería de Educación vai asumir o reforzo da limpeza máis estrita, como que dixen antes, nos centros da súa titularidade, centros de secundaria, que son aproximadamente a metade dos centros educativos de Galicia, e nos centros que son titularidade dos concellos serán as administracións locais as que o asuman, tal e como establece a normativa. Posta a disposición de edificios. Impartir clases supón a necesidade de determinada logística e recursos, non só de espazos baleiros. A habilitación de espazos para funcionar como centros educativos é complexa, máis cando leva consigo coordinar a mobilidade do alumnado, a distribución do profesorado, o servizo de comedor escolar. Por lo tanto, na maior parte dos casos, non é viable facer desdobre de aulas dun mesmo centro educativo noutros edificios. Porque a casuística, a ver aquí, a visión ten que ser ampla de toda a comunidade. Non ten nada que ver a situación de Lousame, ca situación de Coruña, ca situación de Oleiros, ca situación de outros núcleos de poboación que teñen máis masificación en aulas. Nesta comarca, pois, nos de primaria, pois a masificación en aulas sorte non podo decir, porque a disminución de poboación infantil non hai ninguna sorte, todo o contrario. Pero neste momento que estamos a vivir non temos esa casuística, salvo, xa digo, un grupo, outro grupo que se está desdoblando. E o que trata de decir neste punto é que non é solamente un espazo, hai un espazo no edificio da Casa da Cultura, vamos a trasladalos a... Pois non é somente eso, porque hai que trasladar o profesorado, hai que transportar os alumnos, hai que poñer mobiliario, hai que poñer todo o material a disposición do profesorado e alumnado que querían en condicións normais. Aparte de todo isto, excepcionalmente, nesta situación, poderás estudar o uso de espazos alternativos, sempre que sexan casos justificados que cumpran os parámetros mínimos. Non cabe decir que non hubo diálogo con todos os sectores, porque o 9 de setembro o Conselleiro de Cultura e Turismo convocou ao Consello Escolar de Galicia, onde se expuxeron as suxerencias dos distintos axentes participativos de cara ao inicio do curso, profesorado, AMPAs, centrais sindicais, administración local, universidade, etc. Nesta reunión, ademais, a Consellería comprometeuse a incrementar de forma sustancial as contías das axudas ás asociacións de nais e pais que xestionan comedores escolares, porque a xestión do comedor escolar de Lousame é xestión propia da administración, pero a maioría dos comedores escolares de Galicia están xestionados polas AMPAs. Son elas as que contratan, elas as que organizan en cidades pois como a Coruña e como moitísimos puntos máis, incluso pois, en algún pouco cercano, moi cercano a nós. Con fin de facilitar este incremento sustancial as contías de axudas ás AMPAs que xestionan comedores escolares, é co fin de facilitar as medidas de adaptación sen que isto supoña un prexuízo para as familias no prezo do menú, é dicir, para a limpeza, para que as distancias organizadas, para que podan desdobrar turnos, para todo eso necesitan, e supón un sobrecusto en persoal, co cual se acordou incrementar esas axudas. Cabe destacar do mesmo xeito que Galicia vende a aprobar o protocolo específico para comedores escolares que amplía e complementa o xa recollido no protocolo xeral, un documento co que se dá resposta ás necesidades transmitidas desde as AMPAs. Vamos a ver. Vale. Nos fai un mes e pico. Mire, queren entender? Non, vale.
Fai un mes aquí que temos unha reunión aquí que non nos aclarou nada do que se estaba a facer ou que se pretendía facer, porque non estaba claro o conto. Eu gustaríame que se nos aclarara que é o que se está levando a cabo ahora mismo no colexio, cantas veces se fai a limpieza no colexio, e se todos os gastos eses realmente, precisamente, non saben da saca do Concello. Volvo a repetir. É un centro público integrado. O centro, como integrado, que son poucos en Galicia, que unen primaria e secundaria, a Consellería asumir toda a competencia en limpeza e tamén temos a sorte que hai outros centros que non, que o suministro do gasóleo para a calefacción ou do combustible que sexa. Non, é o mesmo. É que se asume a limpeza, asume a limpeza. Eu non son a directora do colexio, neste caso, son a alcaldesa. Se queres a información, eu solicito ao colexio que nos mande información de que limpeza están levando a cabo a empresa que ten a adjudicación por tanto da Xunta de esa labor. O sea que, vamos a ver, eu entendín naquela reunión que estaba a Concelleira de Servicios Sociais, vostede máis eu, entendín que había uns protocolos que estaban sin establecer por culpa de que estaba a directora do colexio de vacacións, e que ainda estaba a cousa que non estaba planexada. Así foi. Vamos a ver. Foi o que percibín. Vale, gracias. Por parte, tanto súa como da Concelleira. Entón, bueno, eu quería saber se a día de hoxe se está cumplindo. Absolutamente. Canta a frecuencia de limpiezas. Volvo a repetir. A reunión que ustedes recinte, que chamou vostede conto, non era un conto, era unha reunión para informar no que en servicios sociais, sí, pero foi sin querer, no de servicios ahora sí, no de servicios sociais se estaba a facer, e entón falamos do que se estaba a facer no centro de día, falamos do que estaba facendo no PAI, que son os servicios sociais que acababan de abrir. Non, do colexio. O centro público ten autonomía, hai unha lei de autonomía de centros, e cando a nós nos corresponde facer unha actuación que sea de conservación, que é competencia nosa, por suposto a directora nos manda un escrito e nos comunica que necesita facer eso, e o facemos. Ahora, no que é autonomía de centro, no que non corresponde ao Concello, non teñen por que mandarnos como están aplicando o protocolo, eso sí, porque eu falo a menudo, interésome, falo a menudo con eles, eu personalmente unha concelleira, e o protocolo aplica o centro, sigo un protocolo que lle manda a Consellería, a través de quen? Pois da inspectora que visita os centros periódicamente, que lle corresponden pois por área e por zona, pois que considera a Consellería, non é tampouco competencia dos concellos, faltaría. E estáse a aplicar o protocolo que a Xunta lles enviou. E cada modificación que hai se aplica. Se está facendo, e a limpeza é que non é competencia, non, se pode explicar se vostede me pregunta. Quen está indo a limpar o PAI? Pois eu lle digo. Quen está indo a limpar pois a Casa da Cultura? Cantas veces limpa? Eu lle digo. Cantas veces se vai a limpar o centro de día? Eu lle digo. Que medidas se tomou o Concello para evitar o máximo, os riscos totalmente, por desgracia non somos quen, pero o máximo posible neses edificios. E eu, a concelleira, lle explicamos. Pero no centro educativo o que podo facer é solicitarlle a directora, se ten a ver, no momento que lle sexa posible, que nos mande un informe de como está aplicando o protocolo. Se ela considera que non o ten que enviar. A pregunta viña a colación de que vostede dixo de que unha vez que viñera que iban ter unha reunión ca directora do colexio. Bueno, que necesitaba, e lle vou a explicar, que fixeron no colexio? No colexio, para aplicar ese protocolo, no comedor, fixeron turnos. E separaron as distancias reglamentarias entre mesas, entre sillas, perdón, de comensais, colocaron eles como consideraron e respetamos. Déxeme porque vou a chegar ao que fixo o Concello. Facía falta unha nova porta no comedor,